Bueno, bons días. O motivo da urxencia é porque houve que facer unha modificación. Unha pequena modificación do proxecto, se fixo, se dio, e se dio coa aprobación da Xunta de Goberno local, pero para este tipo de convenios exixen que sea polo pleno. E a urxencia ben derivada de que o próximo 21, a semana, hai pleno de Diputación e se pretendía levar isto adiante, senón pois quedaría por o mes de marzo deso, derivado deso, da modificación do proxecto para que a delegación de forma xente que a Diputación poda aprobar pois esta exercicio. O que pasa é que non vimos ningún proxecto ni nada. Aquí o que tenes que facer cando se convoca un eso, podes vir a revisar o proxecto da pasarela. Leva aprobado bastante tempo, no futuro, que se deu que nos anterior. A Junta de Goberno, sí. A Xunta de Goberno, nós, escudo. Toda a disposición, toda a información que concernera está a disposición de todos os grupos federativos. Por tanto, está arriba de la FRA, como é o proxecto, o sector de aceiro e a reforma da zona do paseo marítimo. Nós, por precaución, vamos votar este. Pero o que está ratificando aquí é a urxencia, non a... Bueno, por cuestión de plazos e para non frenar isto, vamos a votar a favor da urxencia, pero sí na liña do que decía Eladio, sí que é certo que descoñecíamos o detalle do proxecto, si fomos informados na Comisión de Urbanismo na Xunta de que o Concello iba enviar un proxecto á Diputación para solicitar unha nominativa, se non me equivoco, non? Unha subvención. Pero non se nos enseñou o proxecto en sí físicamente como era, non? Entón, bueno, que sí, eso, na línea que decía Eladio, decir que si pudemos ser coñecedores de todo isto antes de que fose remitido a Diputación incluso, non? Para saber en que consistía o proxecto. Bien, yo acabo de coger esto hace 10 minutos o así, que lo he solicitado al arquitecto, me lo ha facilitado, pero claro, como comprenderán, no he podido mirar todo bien. Entonces nosotros vamos a votar en contra. Sabemos que es una necesidad, que hay que hacerlo, pero claro, no podemos votar a favor de un proyecto que el día de mañana se caiga y que somos responsables, sin poder revisarlo antes, sin poder dar ideas y cosas así. Hacemos la votación, votos a favor. Sobre la urgencia. A urgencia a favor. Sí, a urgencia a favor todos. Sí. Aunque es unanimidad. E agora vamos ao proxecto. No momento, esta solitud xa se fixo o ano pasado. De feito, se non me equivoco, no mes de agosto do ano pasado se enviou á Diputación o proxecto. Por tanto, calquer proxecto de calquer circunstancia está a disposición de todos os concelleiros nos servicios técnicos que vades ali, que é Xunta Fran e vos atende perfectamente. E aí podedes aclarar, pedir peticións e incluso aportar o que se estima oportuno. Non son técnicos, por tanto, o que se dixemos porque non fixo tampouco Fran, en ese caso, se encargou a un enxeñero de camiños dado onde viñamos e dado o tipo de infraestructura que era. Sabemos que é de aceiro, por tanto confiamos en que se iso. Se mandou a Diputación e o que fixo a Diputación, supervisión de proxectos, igual que fixo en outras ocasións, foi facerlle algunhas observacións. E, por tanto, esas observacións foron corregidas, se enviaron, e nos entendíamos que era a través de Xunta. Pero os proxectos, calquer tipo de inversión, están arriba a disposición de todos os grupos, sin excepción, vamos, para ver o que estimo, non outra cousa. Era unha pequena modificación de nada que non rectificaba ni era o que é a pasarela máis aproveitando toda aquela zona do paseo marítimo que está na situación. Xa volve a estar peor o paseo marítimo que o puente que non existe. En algúns días. Sí. Seguimos na urxencia. Bueno, por a nosa parte, o primeiro que non entendíamos moi ben, porque, estivemos falando con Fran, o procedimento a seguir, porque non entendíamos como o proxecto para ir a Diputación non foi necesario que pasase por pleno, o sea, que fose acompañado
acompañar un acordo plenario, e, sin embargo, agora unha modificación sí que ten que pasar polo pleno. Entón, non entendíamos moi ben esa maneira de proceder, supoño que ven imposto pola Diputación, non? Un cambio que teña a Diputación Vale. para este tipo de convenios. Por favor, no, pero para este tipo de convenios se aprobaba en Xunta de Goberno e se mandaba para xilizar, non era por outra cousa. Vale, e logo unha modificación exixe que teña que pasar por pleno. Bueno, Ahora son todos os proxectos. vale. O noso voto vai ser unha abstención, porque, bueno, evidentemente porque non participamos en absoluto neste proxecto, nin se tuvo en conta a nosa opinión, nin se nos preguntou absolutamente nada, simplemente agora nos encontramos co proxecto que vos ideáchedes, entón, bueno, vamos a abster. Como os ha dicho antes, nosotros votamos en contra. Además de eso, aquí en el plazo de garantía, pone garantía de un año, también me parece un poco escaso. Y votamos en contra del proyecto. Procedemos. Pues, Muchas gracias, María. Gracias. Procedemos a votación. Votación a favor da ratificación. 6. En contra? Abstencións? 4. Queda todo por Bueno, solo.